Ola! Ai, ainda estamos disgustados de onte, da noite que nos fixeron pasar ese xurado ca valoración que fixeron as nosas tanxugueiras, pero bueno, xa estamos no aeroporto de Santiago, van ser as 4:30 da tarde, non anaquiño sai no seu avión, así que nada, en parte estamos contentos porque imos por ali, imos dar toda a nosa enerxía positiva, esperemos velas máis contentas e, bueno, pois a ver como vai todo. O xurado vai ser o mesmo na final e estamos jodidos. Bueno, pois xa estamos en Madrid, acabamos de chegar, agora nun anaquiño collemos xa outro avión para Alacant. Pasamos unha cousa super bonita no avión porque iba unha azafata galega que se chama Ana e foi super riquiña porque levou nos nosos asientos, presentouse, dixo que era moi fan, que na súa casa poñen moito na galega, que ven todos os vídeos do Digo Show e bueno, pois xa vamos un pouco máis felices para lá, a ver se neste voo atopamos outro galego, a ver. Acabamos de chegar por fin a Alacant, e Alacant e non Alicante e xa vamos por fin para Benidorm, ou Benidorm, veña, vamos. Por fin chegamos a Benidorm, xa estamos no noso hotel. Estamos na cidade do rañaceos e tamén na cidade dos soños, porque quedan 48 horas para cambiar a historia, para que as nosas tanxugueiras nos representen en Eurovisión. ¡Lume! O único que ten el que non teñen elas é unha tarima para bailar, que xa podían dar a elas. Estás afinando, non? Van ganar Rigoberta e Raiden, porque con esta competencia. Bueno, vai a principal contrincante das nosas tanxugueiras, que é Rigoberta. Bueno, a canción xa coñecemos, pero a ver o que fai no escenario. Bueno, acabo de flipar bastante. Vaya animalada, Moi ben a posta en escena, non me gustou nada como iba vestida ao principio, pero flipei co cambio de todo ese. O equipo de baile tamén super ben. Pois, ben, outro duro contrincante, ainda que posta en xugueiras non é, porque teñen aí o tema que están a punto de sacar xuntos, as tanxus con Raiden. Eu quero que, jolines, quero que tamén o faga ben, quero que os favoritos de hoxe sean Raiden e Rigoberta. E quero que estean na final que están xugueiras e ver o que pasa. É que Raiden é como as tanxugueiras. Sálese do que sempre vai a Eurovisión. Sálese do que é Chanel. Moi ben. Merece ter unha canción que está en xugueiras. O que tiña o interés é en ver como puntúan, porque si o estilo é tan parecido a Chanel, baila como ela, a canción pois, tamén do rollo, como poñen de última, ui. Bos días, xa estamos a venres, madrugamos un pouquiño para vir facer unha cousa un pouco louca á praia, mirade como me vestí. Teño que dicir que viñen cos pantalones postos que están aí, porque me daba moitísima vergonza ir así vestida, pero bueno, igual, ahora está pasando un montón de xente, está moi igual. E nada, o que vimos facer é chamar a atención para cambiar esa opinión do xurado, así que se hai que chamar a atención, chavas. Bueno, xa é media mañá, son as 11:15, vai haber agora unha conferencia de prensa, que xa deixaron libros as nosas tanxugueiras, así que imos aos vellos, miremos. Hola, ahora falamos. Que exagerado. Fatal. Vai comezar xa a conferencia de prensa, están aí sacando fotos, mirade a chea de medios que hai.
Muchas ganas también de pulir los detalles, de mejorar la actuación, de que el sábado se puedan ver cositas que no se vieron el miércoles y con muchas ganas. Sí, con muchos apuntes para la realización, para que nos cojan ahí donde queremos. Chanel. Captaste esa indirecta, non? Nesta conferencia de prensa, todas as preguntas eran para vos, prácticamente. Eso algo quererá dicir tamén, ou que? Eu creo que a xente está expectante co que fagamos o sábado e non sei por que nos preguntan tanto, pero preguntaron. É que queres que che diga? Non sei que... É que eu creo que somos demasiado... Falamos a veces demais, entonces a xente gustalle esa chicha. Conquistades tanto cantando como falando, conquistades a xente. Que ten tan xugueiras para facer isto? Pois que non ten un persoaxe. Entón, tan xugueiras é verdade e somos naturais como nós. E intentamos ao principio da nosa carreira facer en plan, vamos a ser un pouco artistas tal, pero que non somos capaces, lo siento. Un pouco artistas xa somos. Sí, pero digo en plan, crear un persoaxe e tal. Home, a ver, estades no Benidorm Fest, non sodes artistas, digo eu que apaga e vámonos ou que? Sí, home, artista, xo artistaza. E teño un temazo e unha posta en escena que te cagas. Cando nos subimos a un escenario, en ningún momento nos sentimos soas e isto dicímolo, pensámoslo antes de subir. Subíamos todos os galegos e galegas, toda a xente que está aí apoiándonos desde o principio, a que se sumou e que estábamos todas as pandereteiras, todas as mulleres empoderadas, todas as nosas aboas e que queremos vos. Guapas. La bandera que quieres, la que tú quieres. No, después, a ver, nos encontraremos en algún sitio. No os preocupéis. Os queremos mucho, de verdad. ¡Suerte! Que son las mejores. No lo sé, pero si no ganan, injusticia. Ganadora, por favor, son Es que las amamos, guapas. Bueno, pois nada, estábamos paseando por Benidorm, acabamos de deixar as tanxugueiras no hotel. Eu sorprendidísima porque a xente vai parando as tanxugueiras para sacarse fotos e nesto que me veño parar a min, que digo eu, aquí a estrela de Galicia tamén, unha cuarta tanxugueira. Pois aquí estamos cafando, digo eu, que tal? Bien. A ver, que nos sigues por TikTok? Sí, por TikTok. E que é o que máis te sorprende do contido que facemos? El hecho de que se os entiende muy bien y que sin saber gallego, como que aprendes algo, obviamente no para hablarlo, pero sí para entenderlo. É o que ao final, bueno, é o que intentamos facer nós, que vos guste o que facemos máis como dicen as tanxugueiras, non hai fronteiras co idioma, non? No, la verdad que no. Recomendas que o digo eu aí a xente? Sí, seguidles. Vamos dicir aí un digo ao coro. Digo eu! Pois estamos no hotel onde están todo o equipo das tanxugueiras e con eles xa estuvamos bastante, así que agora toca estar ca outra parte do equipo moi importante, moi imprescindible, que son os seus excelentísimos, guapísimos, que xa están aí maquillados, bailarís. Bueno, nada, o primeiro de todo, darvos os parabéns, que tedes tamén hai unha chea de fans, todo o mundo alucinando cos bailarís, ahora todo o mundo se quere apuntar a baile, eu non sei, estades facendo historia, eso está clarísimo. Bueno, eu agradecidísimo, supoño que igual que eles, e, bueno, tamén é de agradecer que quixeran poñer en valor tamén a parte da música, o baile en riba do escenario, que eso é, bueno, para nós é un escaparate fundamental. O bonito destas cousas é que, aparte de que hai moita xente implicada, está Jorge no vestuario, está a directora Laura, no, que ten moito criterio artístico, o arte non hai que definilo, nin decir a donde nos leva, senón se trata de que cada quen saque as súas conclusións. Nós fixemos o que mellor supemos facer, fixémolo con corazón, fixémolo por elas e con elas, que ao final elas son as importantes. E, bueno, o vestuario é un camiño máis para visibilizar o que o noso. Obviamente está basado no traxe tradicional, por suposto. Todo está basado no mundo tradicional. E as saias e o noso vestuario pois siguen esa liña. Esta experiencia é increíble e a sensación despois de tocar nun escenario como foi o do outro día foi unha sensación absolutamente increíble e o que temos é moitísimas ganas de seguir demostrando de onde vimos e onde vamos. Como é traballar con tanxugueiras? Son tan riquiñas como son con todo o mundo ou sacan aí a raza? Sí, bueno, son moi riquiñas. É que, claro, nos coñecémonos desde nenos. Eu dinlle clases a Aida dende que era unha cría. Entón, bueno, digamos que creo que aínda ten algo presente de que fun o seu profesor e hai como sí, pero bueno, que nos queremos moitísimo, que para min é como casi unha irmán ou unha filla, o sea que sí, un respeto e admiración creo que é mutuo e iso é moi importante. Pois eu simplemente quero mandar unha mensaxe ao pobo galego, dar moitísimas gracias
e simplemente imos a dalo todo para que vos sintades orgullosos e todos somos unha familia e todos vamos a loitar polo mesmo. Así que moitas gracias. A opinión do xurado, ao final, é un criterio artístico de 5 personas que son as que están aí feitas para eso, pero detrás disto hai moita xente que votou, que vota e que apoia todos os días, que isto ven de moi lonxe e que nos fan chegar a súa forza. Levamos uns días de moitísimos apoios e demais, entón, pois, que máis con inmenso gracias e que o traballo está feito e xa gañaron, o sea, eso está claro. Xa gañaste. Xa gañamos. Para min é super bonito decir que, bueno, que Galicia somos un pobo unido, que bueno, vimos estamos nun mundo no que cada un anda pois moito ao seu e Galicia estamos demostrando, bueno, pois que por proxectos así o pobo está unido e fai forza e, oye, que casi tembla a terra, non? Pois nós seguimos detrás das nosas tanxugueiras, pero como xa sabedes, non todo o que se ve no escenario é todo o que hai detrás. E detrás hai moita xente que traballa moi duro e estamos aquí con esas dúas caras que non se ven no escenario, pero o seu traballo sí que se ve. Pois eu son Jorge de Álvarez e son o encargado de vestuario de tanto delas como dos bailaríns. Yo soy Silvia Miramontes e soy la coreógrafa del espectáculo. Como foi preparar todo isto, aparte en tempo récord, non? Porque realmente foi todo moi inesperado, moi rápido, como o levastes? Pois a min, como son bastante eurofan, foi como un pouco de shock e ilusión e un pouco de estrés ao mesmo tempo, porque era moi pouco tempo crear todo, o sea, é que quedase perfecto para o que visteis o outro día e o que vades a ver o sábado. Home, no meu caso, aínda que eu estou acostumada a traballar con elas, que son a súa mestra de baile e coreógrafa, isto, claro, coa xenda que las teñen, pois é encaixar, pero foi tan fácil porque a idea xeral estaba tan clara que a verdade é que foi un gusto, non? Aparte, bueno, dunha ilusión inmensa, dun honor, é sinxelo, traballar con elas é sinxelo e con o resto do equipo de profesionais que hai é moi fácil. Aparte do equipo que formamos, de non conocernos casi ningún, a ser, vamos, ahora unha familia. Bueno, son Marta e eu estaba encargada de facer todo o tema do vídeo para todas as pantallas do escenario. Eu son Laura e levo a dirección artística, coordino un pouco a posta en escena a nivel plástico e a escenografía e a iluminación. A vos teñemos que preguntar polo que todo o mundo falou no seu día e que todo o mundo quere ver esa melloría na final, que é a realización. Que opinades dela, que credes que se pode mellorar e que sí que se pode entón rascar algo do xurado quizáis con iso, non sei, xa non sei con que se pode convencer ao xurado. Bueno, creo que se pode mellorar porque todo é mellorable, pero claro, o xurado non está vendo a realización, está vendo en directo, entón esa parte eles non a ven. Nós sabemos que hai cousas que mellorar e estamos traballando xunto con RTV para conseguir que maña pois se vexan máis todos esos detalles que se perderon outro día. Pois seguimos camiñando por Benidorm e atopamos a un veciño de Carballo e estábamos aquí contando pois que ese xurado como xa está, que como dicía, contaminado. Eu penso que está moi contaminado porque viuse moi ben o outro día, que se non é polo son favoritas as nosas veciñas, e se non é polo público, polo televoto, están foras. E viuse moi claramente a diferencia de votos que lle deron, indo en contra de todo o público do festival, os presentes e os que estaban fora. Que nadie contaba con elas, a España inteira está apoiando. España é o mundo. Bueno, España no mundo, España é Europa. Claro. O que pasa é que, claro, veñen ahora con isto de idioma inventado, non somos galegos, elas cantan en galego, recollen o galego, é como ten que ser. Ai, vou non engancharei que vamos ir contra o xurado, porque eu creo que así podemos facer moita presión, Que me estabas convencendo e eu xa estaba convencida. Ai, bons días, xa estamos na segunda xornada desta aventura por Benidorm e agora xa a primeira hora da mañá xa viñamos ata a praia a un sitio hai un chiringo moi guai porque a Radio Autonómica Valenciana convidounos a un programa de radio entón imos vir aquí a charlar un pouquiño con eles e a verdade é que mellor estudio de radio non se pode ter, mirade pe aquí. Ens hem assabentat que uns companys de TVG, la Televisió Autonòmica Galega, porten tota la setmana pegant voltes per Benidorm i volíem portar la comitiva al nostre programa i fer comboi i ajuntar llengües. També Cricas. Pancha Content. La Cazán. A Pardalá. Jafalleiro. Pocotrasa. Merdeiro. Merdosa. Pois
Pois ao acabar a entrevista nesta radio, nesta preciosa praia, topámonos entre o público a un fan do TikTok do Digo eu que nos veu a saludar, así que aproveitamos e entrevistámoslo un pouquinho. Hola. Como chegaches ao noso TikTok? Mira, doncs jo tinc el meu TikTok en valencià, en preferència valencià, però també mis diverses llengües. I vaig posar gallec, val? I me'n va sortir tu en el TikTok. Dic, ostres, quina bona feina que feu, perquè clar, a mi m'encanta que a l'obrir TikTok me trobe llengües diferents al castellà, com si l'aragonès també està, crec que per Instagram, i el galès també, o sigui, i m'ha paregut que fan molt bona feina parlant sobre frases que el diuen o que no. La veritat és que el teu actitud feu una feina impressionant. També ha estat un tiktoker aquí valencià que també fa tiktoks en la seva llengua i doncs això m'encanta trobar altres llengües diferents del castellà. Aquí está o té de Tanxugueiras. Xa estamos preparados para a gran final deste Benidorm Fest, para apoiar a todas as nosas tanxugueiras. Imos agora con calmiña poñer todo en orde pola tarde, ver o sitio, ver como podemos facer as conexións. E nada, esperamos vos a todos a partir das 10 no noso Twitch. Hola, agora sí que sí, xa temos todo preparado, xa estamos listos para contarvos todo o que pasa neste Benidorm Fest, nesta final, na que esperamos que as nosas tanxugueiras remonten e convenzan ao xurado, porque o público xa está convencido, así que lembrade que a partir das 10 estamos en directo en Twitch. Gañou Chanel. Confirmamos al draxe do xurado. A ver, compañeros, entón, estades me dicindo que quedamos fora de Eurovisión por un xurado. Evidentemente non se pode remontar algo que depende de 5 persoas. Ainda así, eu estou contenta porque levamos a máxima do pueblo, é que o pueblo manda, é que de verdade. Ai, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. É que non podemos ser máis gañadoras, que somos as gañadoras da xente e con eso creo que é o que máis nos levamos. Pois aí que remata a nosa aventura en Benidorm, no Benidorm Fest. Viñemos con ganas de apoialas a tope e iso sí que o conseguimos, o que non conseguimos pois foi o que xa todos sabemos, que non nos van representar en Eurovisión e por iso estamos un pouco tristes, como xa auguraba o noso Piñero, estábamos jodidos xa na semifinal, pero non pasa nada, tamén nos vamos quedar ca sensación boa que foi que a xente sí que quería a Tanxugueiras a Eurovisión, quería a terra en Eurovisión, quería o galego en Eurovisión e con iso ímonos quedar. Elas están contentas, o público que as estaba vendo dentro do Palau, porque nós estuvemos vivindo esa experiencia e foi precioso, todo vibrou con elas, así que quedámonos co bo, aínda que sexa unha sensación agridoce, pois ao final foi unha experiencia moi bonita e temos Tanxugueiras para tempo, isto non acaba, isto acaba de empezar, aínda que non vayan a Turín, imos ter a Tanxugueiras en todos os escenarios.